Sigo querendo loitar. A loita na rúa sempre chega, e sempre chega a quen ten que chegar. Son avisos que nos mandamos e que eles entenden, por eso nos están podendo tanto. Ben, entón, o primeiro que hai que facer, a mí me parece moi ben facer un plan cooperativista, non sei como é, porque non o teño claro, non falei contigo, bueno, de buscarnos a vida a noso xeito sin depender do capital, digamos, non? Esa idea, moi ben. Entonces, eso macanudo, pero ao mesmo tempo facelo saber na rúa. A policía, xa vedes, unha manifestación e veñen ali un lote deles, son máis deles que nós. Pois eso temos que dar a volta, temos que ser máis nós que eles, en cantidade e en calidade tamén. Eles veñen contra a natura, porque vir a zurrar e a poñer orden unha manifestación que é pacífica total, é contra a naturaleza do ser humano, eso é antinatura. Entón, decirlo na cara. Eu me encarei moitísimas veces que a policía en Argentina, lles decía, pero non os dá vergonza, e a algúns lles daba vergonza. O que pasa que aquí aínda temos que camiñar moito, penso eu, pero o que aquí estamos facendo é sentirnos ben de a nosa organización e de levar 2 anos unidos, e eso non temos por que pensar que se desgasta ou se gasta, non, está na nosa man que non se gaste, está na nosa man que siga vivo. Somos poucos, bueno, se vendrán máis, e se non veñen, pois como os que somos, pero sin tirar a toalla, sin tirar a toalla nunca, porque o enemigo é moi grande, e non podemos deixar que nos asoballen, que nos tomen o pelo, que é que se ríen de nós na cara, se creen que somos tontos, nos tratan como se fóramos unhos infelices, pois non, somos seres humanos, que temos ética, que hemos traballado, que pusemos o ombro en todo o que había que poñer. Entón, merecemos un respeto e que non se burlen de nós nas narices como o Barroso outro día. Entón, por eso somos necesarios na rúa. Somos necesarios porque eles non van a parar nunca de darnos paus. E nós non podemos, como Jesucristo, poñer a outra mejilla para que nos den de hostias. Pois non, señor. Eso é un aviso para os mozos. Porque nunca a loita foi inútil. Nunca. E agora que temos motivos moi grandes, pois máis razón que temos.